Boa xente, hoxe atopome aquí para explicar o que son os CRA, Colexios Rurais Agrupados. Estes son agrupacións de escolas unitarias pertencentes a un ou varios concellos que forman parte dun único colexio público. Estas escolas xurden por iniciativa do profesorado co obxectivo de lograr novas experiencias pedagóxicas, poñéndose en funcionamento de forma experimental durante o curso 88-89. Desta forma, as antigas escolas unitarias pasan a ser unidades dos colexios rurais agrupados, manténdose situadas nas mesmas localidades. Na nosa vila temos o CRA A Picaraña, que comezou a funcionar no ano 1999. Na actualidade consta de 6 unidades, que son aulas repartidas polas diferentes parroquias, 15 mestres e mestras e 82 alumnos e alumnas inscritas. Estas escolas son un elemento de revitalización socioeconómica e cultural das zonas rurais, permitindo un ensino de calidade, máis personalizado, enriquecedor e facilitando o contacto coa natureza e o medio rural. No próximo vídeo explicaremos os diferentes problemas que presentan os colexios unitarios da nosa vila, xunto co desmantelamento por parte da Xunta durante estes últimos anos. Moitas grazas pola vosa atención e vémonos na próxima.